A conmemoración da Traslatio partirá de Ribeira 14 anos despois. O Porto ribeirense acollerá a saída da ruta que subirá polo río Ulla para dar a coñecer esta ruta de peregrinación o vindeiro 20 de xuño. Ribeira será novamente o punto de partida da Traslatio que conmemora a viaxe que fixo o corpo do apóstolo Santiago dende Oriente ata a costa galega. O municipio ribeirense foi seleccionado pola Fundación Ruta Xacobea do Mar de Arousa e Ulla para a 40ª edición deste periplo que se desenvolverá o 20 de xuño. Facía 14 anos que a Traslatio non salía do Porto de Ribeira. Parecíanos moi importante que sí que se recuperara esa tradición, que se recuperara esa Traslatio homologada pola Xunta, que ten un interés cultural e turístico moi importante, que está vinculado a nós como vila mariñeira e que mellor salir da Bocana da Ría como é o noso concello onde está situado. A parte de ir por toda a ría, coa riqueza paisaxística que ten unha riqueza cultural moi importante, porque é o único dos viacrucis que existe marítimos. Agradeceu o padroado a súa votación unánime para que a Traslatio saia do Porto de Ribeira cara ao río Ulla. Aínda que antes da partida no barco da Fundación e do catamarán haberá un acto institucional ás 4 da tarde. Vaise celebrar no Salón de Atos da Lonxa de Ribeira. Tamén, desde aquí, quero agradecer á Presidencia da Lonxa de Ribeira a súa disposición para con nós. Penso que vai a ser non só un acto institucional, porque nesta ocasión pareceunos moi importante que os veciños e veciñas de Ribeira tuveran ocasión de facer esta Traslatio. Entón, decideuse dende o Concello de Ribeira tomar esa iniciativa e abrir o catamarán aos veciños e veciñas de Ribeira. Hai entradas limitadas xa que o catamarán ten unha capacidade de 140 prazas, polo que os interesados poden retirar a súa entrada nominativa na oficina de turismo a partir do día 15 de 9 a 1 da tarde. O presidente da Fundación, Javier Sánchez Agustino, afirmou que a Traslatio é o primeiro dos camiños e o 20 de xuño repetirase a singradura da barca apostólica. Sitúe no fenómeno xacobeo a todos os concellos da Fundación, os 18 concellos da Fundación e, por suposto, o Concello de Ribeira. Teño que decir que Ribeira é un concello fundador da Fundación. Este conmemorativo non é máis que simbólicamente repetir ou seguir os pasos, a singladura da barca apostólica na Ría de Arousa e o río Ulla. E vámoslo facer, como decía moi ben a concelleira, o próximo 20 de xuño, unha celebración complexa, moi complexa, porque trátase de levar a cerca de 500 peregrinos en varios barcos ata a localidade de Iria Flavia, culminar esa singladura e regresar cada un, retornar aos seus puntos de partida. Afirmou que é un acto cultural e turístico co que dar a coñecer e promocionar esta ruta. Arrancará co acto institucional ás 4 da tarde e logo será a partida polo mar. Irémonos logo ao Pantalán da Lonxa, onde partirán o barco de Ribeira, o barco da Fundación, e ás veces algún barco privado que tamén unese de forma a título privado para acompañar a comitiva fluvial. Posteriormente, aproximadamente en torno ás 5:30, partiremos de Ribeira en estos dos catamaráns e atoparemos a altura da illa de Cortegada co barco de Vila García. En total, aproximadamente, estamos a falar de unos 450-500 peregrinos náuticos. E ya encararemos o que é a bocana do río Ulla para completar a singladura ata Padrón. Oficiarase a bendición dos barcos para emprender o regreso a Ribeira arredor das 8 da tarde.